flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Que comece o espectáculo. Moi ben, facemos 2 equipos. Max... Ei, que faz aí berrando desa maneira? Non estou berrando, estou ensaiando a escala. Así é como se aprende a cantar. Sí, pero pódelo facer sen berrar tanto. Non oímos a Maia. La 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 Non, la. as miñas antenas. La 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 la. La la. Para xa, Lara, estás nos acabando coas antenas. Ai, veña, iso dicídelo porque tedes envexa. Porque eu teño un talento e vós non. Claro que o temos, todos temos algún talento, non, amigos? Ah, claro. Gustaríame velo. Oh, de veras? Teño unha idea, faremos unha festa na que cada un poida mostrar o que sabe facer. Seguro que te va a sorprender, Lara. Sí, claro. Vas levar unha sorpresa. Bo traballo e cuspidiño ao xefe Ferrete. Está moi ben, verdade? Oh, ven aí, cuidado. É mellor que gardes iso antes de que o vexa Ferrete. Onde está Doz? Debería estar traballando nos avesporeiros. Claro, Maia, todos tedes talento. Non quero faltar a esa festa. E mesmo podo tocar o violín para crear ambiente. Genial, grazas, Flip. Mira o que atopei para a festa. Tará! Vai ser unha enchente. Wow! Hai alguén aí? Maia! É Cuspidiño Ferrete! O xefe das avespas! Oh, pregúntome quen sería o artista que fixo isto. É un parecido moi bo. É pasta de papel. É o que usan as avespas para facer o niño. Mira, Flip, é Doz. Debeu ser el. Tiña razón cando lle dixen a Lara que todos temos talento. Sí, eu cría que o único talento que tiñan as avespas era amolarnos. Ben, voume. Vémonos despois na festa, amigos. Úpalas! Úpalas! Willy, que che pasa, Willy? Estás ensaiando unha perrencha. Mira, Diz, tiñas que ver aquela amora. Era así de grande. Símolo os dous será moi fácil roubala. E Ferrete alegrarase moito. Estupendo, pero por unha vez non temos por que dicirlo ao xefe. Así haberá máis para nós. Mais para nós. Oi, sí. Velo, non sei facer outra cousa que comer e dormir. Sí que sabes, só tens que ensaiar. Ben, Willy, imos facer acrobacias. Tócache. Ei, viches iso? Genial, Willy, sigue, ensaia.
Ai. Cuidado, Willy! Toma, Willy, para recuperar as forzas. Ben feito, Willy, acabas de descubrir o teu talento. Ai, ai. Ben, Maya, foi idea túa, así que empeza ti. Sí! Vamos, É o Maya. teu talento. Ben, xa que coñezo a pradería como a punta das miñas antenas, prepareivos un super banquete. Collín as cousas máis deliciosas. Ajá, despois das actuacións. Ai. Coller comida. Iso fai no calquera, Maya. Xa veremos, Lara. Veña, vide ver todos o abrallante acto do increíble Ben e a súa bola de esterco. Ai, mirade, sen as. Olde! Tata! Correr sobre unha bola de esterco non é talento. Ainda non é a hora do xantar. Willy está comendo. Que novidade hai niso? Penso que tes envexa, Lara. Mua! Diso nada. Shelly, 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 Shelly. E agora, Shelby, o especialista. 1, 2, 3. Ai, señor. Nos ensaios aterrei moito mellor. Viches iso? Non está mal para un caracol. Case non sacudiu a cuncha. Mira para aí, Doz. E agora ides ver a miñoca máis flexible do mundo. Mirade isto. Hola, amigos. Como fará iso? É unha miñoca, parvo. Ben feito, Max. Grazas, Barry. E agora tede os ollos ben abertos. Un acto de un truco de magia. Abracadabra. ¡Tarán! Vamos. Agarda. Por fin, vou eu, a estrela do espectáculo. Hai moito tempo había unha Xoaniña tan guapa e tan intelixente que todos os seus amigos tiñan envexa dela. Linda Xoaniña era así. Xa me vedes a min, sí. Ai, Xoaniña. Ai, la, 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 la. Doenme as antenas. Ai. As miñas tamén. Ai. Deixad aí a nosa comida. Oh, alto, ladróns. Deixa no botín e non terás ningún problema. Oh, non. Non nos ides
estragar a festa. Willy, os grans de pole, lánzaos. Preparado, Shelby? Preparado. ¡Ataque! ¡Vamos todos! Sodes uns ladróns! Devolvédenos a amora! Linda Xoaniña, era así! ¡Cobardes! ¡Adiante! ¡Vamos, vamos! ¡Ayuda! ¡Rápido! ¡Tedes medo! ¡Ah, é increíble! A froita desapareceu! ¡Non! Oh, é moi bo. Deixo! Vámonos! ¡Gañamos! E foi grazas a ti, Maia. É verdade. Conseguiches liderarnos contra as avespas. Tes talento para iso. E sabes que? A túa comida parece deliciosa. Tedes talento todos.